Piden, por favor. Último acordo, eh, a proposta da Consellería de Política Social, o se aprobamos eh para a súa remisión ao consultivo, a verá, despois que en función das modificacións que hubiera que facer, facer a aprobación definitiva, pero o se eh aprobamos inicialmente para remitir o consultivo o proxecto do novo decreto de dependencia. Bueno, eh parte de consciencia que temos na Xunta de Galicia de que todavía hai trámites engorrosos, prazos longos que cumprir cando se trata de iniciar un procedimento para acceder a unha prestación de dependencia, por lo tanto, somos conscientes de que eses trámites poden ser eh, asilizados, se poden anticipar unha serie de actuacións por parte da Administración. De vai Este novo decreto está, forma parte do plan de choque de dependencia que temos en marcha no goberno galego. Xa digo que os objetivos son reducir o, o papelamen que hai que facer moitas veces para acceder a un reconhecimento de dependencia, as prestacións, eliminar duplicidades e acelerar tamén o tempo no que, eh, que ten que pasar ata que se dispoña dunha prestación. Eh, tres aspectos fundamentais por, Hai máis, pero por resumir esos principais. Bueno, decía que intentamos que a xente non teña que ir peregrinando de ventán en ventán simplemente para iniciar o procedimento. E, ahora mesmo, hai unha dúcia de documentos que presentar para eh, que se inicie eh, ese proceso de reconhecimento, no seu caso, un grado de dependencia, eh, quedan reducidos a dous. Un informe médico e un informe social. Con eses dous, empezaría, insisto, agora son ata doce, con eses dous, empezaría xa a efectos da Administración o procedimento de recoñecemento de valoración, de recoñecemento de prestacións por dependencia. Eh, outra novedad importante, que está pasando a día de hoxe? Primeiro, unha vez que se inicia o procedimento, ten que vir unha valoración e ata que non se fa esa valoración e se reconhece un grado de dependencia, non se faría a segunda parte, que é a aprobación da PIA, que é ese plan específico, plan individual, donde se di os servicios, os que esas persoas que se reconhece unha dependencia podería acceder en función do grau que ten recoñecido. Agora se empeza a tramitar todo ao mesmo tempo, decir, ao mesmo tempo que se vai facendo a valoración o que ten que facer a Administración a Asunta de Galicia e ir elaborando eh, o, o PIA, este plan individualizado onde figuran os servicios ou as sudas. E, ademais, eh, se si en función de evolución da persoa o mellor se recomendaba un servicio e a persoa sigue empeorando por as circunstancias que sexa ou ao revés, normalmente eh, suele ser, por desgracia, que se necesita cada vez máis nivel de servicios, non volven a empezar seu procedimento, senón que estarían todos previstos para que automáticamente foran eh, cambiándose sin necesidade de empezar outro procedimento. E, ademais, eh, unha vez que se aprobe a PIA, esa aprobación da PIA, reva, leva a eh, auto, automáticamente reconhecido unha prestación económica. É dicir, se si se recomenda un servicio e ese servicio non se pode acceder, bueno, pois pues non hai que esperar hasta que se teña ese servicio, sino que imediatamente se vai unha prestación económica e, ademais, se llevan as persoas que te, se reconhece a dependencia, eh, por así decirlo, un plan B ou un plan C, se si quere, quere ten dereito a un servicio determinado, pero non o hai nese momento, pois eh, se lle propoñen outros servicios aos que podría ir accedendo, mentras non poda acceder ao servicio que é eh, LSU entre os que tiña dereito. Entón, creo que isto é importante tamén, non é un solo servicio, e hai que esperar a que o teña. E, ademais, a prestación económica se dá dende o momento en que se reconheza, en que se aprobe a PIA. Até agora, é certo que o, o dereito económico se xenera dende ese momento, pero eh, despois se paga con efecto rotativo. Ora non, se pagará dende o momento en que se eh, recoñeza a PIA final que se trate adiantar, falaba desa posibilidad de adiantar a prestación económica, a que se ten dereito, insisto, pero en vez de esperar a pagala con efecto rotativo, o que se pretende pagar pagala esa eh, prestación económica recoñecida se non se pode dar ese servicio específico dende o principio, precisamente para que se poida acceder a outro tipo de servicios, eh, eso, que me eso que me refería de plan B ou plan C. O final se trata, se digo, empeza non a súa tramitación, porque está elaborado xa, agora se vai mandar ao Consello Consultivo para poder aprobarlo despois inmediatamente, eh, pero que se trata de corrixir problemas estruturais que había respecto da tramitación, este que se acabo de describir, demasiada documentación, eh, trámites que se poden suprimir, ao final tamén hai inercias, eh, que hai que facer é recoñecelas e intentar eh, sustituílas para perxudicar o mínimo posible os cidadáns e simplificar toda esa maraña de impresos que hai a veces ata 12 documentos que eran necesarios a toda agora. Xa o sea, digo que comenzamos a súa tramitación e o agardo que en poucas semanas se poida aprobar definitivamente para cambiar sustancialmente dentro deste plan de choque da dependencia o procedimento para recoñecer e obter unha prestación a aquelas persoas que se recoñeza tamén un grado de dependencia.